Que imaxes tan bonitas, parecen sacadas dun conto en Laponia. Pois non, isto é Cervantes, as primeiras folerpas que caeron neste ano. Unha paraxe preciosa, nevou en Cervantes a 550 metros. Mirade que manto de neve, que manto precioso. E non sufran polas vaquiñas, porque nos di Fermín, o dono destas reses, pois que aguantan moi ben o frío. Este frío que para moitos era tamén algo agardado, porque co frío pois chega o momento da matanza. De feito, Fermín, cando quixemos contactar con el esta mañán, dende redacción, andaba axudando os veciños en facer os chourizos, Rocío. Home, Fermín, aí cabeciñanza, como ten que ser con ese tempo frío, pero nós queremos falar con el porque precisamente foi Fermín o que grabou estas fermosas imaxes, así que queremos preguntarlle. Fermín, moi boas tardes. Boas tardes. Espera, que salgo aquí, que estou na cuadra aquí. Fermín, non paras, home. De feito, escoitamos un pouco aí os cencerros das vacas por detrás. Sí, estou dando a cena e, bueno, móvense bastante ao comer e iso é lógico. Oe, aquí Fermín, teñen casi todos campanos. gravaches aí unhas imaxes estupendas, esas folerpas caendo por riba das vacas, pero xa case estamos na metade de decembro, xa era hora, non, de que viñera o tempo frío e xa era hora tamén de ver, bueno, pois un pouco de neve aí por Cervantes, non? Sí, a verdade é que sí, que estivo un outono moi chuvioso, pero, bueno, con as temperaturas moi elevadas, e máis. Por aquí, a semana pasada ainda había moscas, e eso, que en diciembre non é moi lógico, vaya, e iso é bueno. Sí, a verdad que sempre é unha cousa boa que veña a neve, porque sobre todo pois que temos ganado e eso, pois, aunque estean así fora, pois pos campos, para que broten e para que caiga auga, pois é moi importante a neve. Que contraste, fai nada moscas, agora este manto de neve branco. Fermín, dis que as vacas non mo pasan mal co frío, pero a miña pregunta é ti, porque grabando estas imaxes, aí no medio da neve, sen luva, sen nada, a canto estivestes? Aquí estábamos, bueno, cando gravei eso, que foi no todoterreno esta mañá, bueno, hai por aí varios grupos de vacas, e sempre, bueno, a mañá, dinte que fago da casa, pois, o amanecer vou, bueno, velas, e eso, já había -1, -1, 0, por aí estaba, nesa franja. Despois foi, si é certo, que ao largo do día subiu un pouco a temperatura, e agora subín a última hora no tractor, poñerles de comer, vaya, poñerles un rolo de erva, e había 4 ou 5 grados, me parece. Bueno, Fermín, unha temperatura maravillosa tamén para facer a matanza, e ti decías nos hoxe que estabas aí enchendo os chourizos cos teus veciños, non? Sí, sempre, ahora cada vez quedamos menos xente aquí no rural, e sempre procuras ir botar unha mau. Bueno,